Os contagios da COVID seguen subindo en Galicia, lentos pero constantes. De onte para hoxe houbo 74 infeccións novas, así que vamos achegando ata os 800 casos activos neste momento. Un aumento dos contagios que aínda non se nota nos hospitais, pero que xa preocupa. Boas tardes. Esta suba de contagios non se está producindo só en Galicia. De feito, é moito máis acusada noutras zonas de Europa, onde mesmo volverán os confinamentos. Aquí Sanidade non descarta tomar medidas para frear esta repunta. Non nos sorprende este incremento, é pequeno, pero nos preocupa. Por suposto que estamos traballando en posibles medidas, estamos evaluando posibles decisións co subcomité clínico para que mantemos en reunión con eles para ver se temos que tomar algunha medida específica. E segue a investigación do caso Samuel Luiz. Hoxe están citadas varias persoas máis para declarar. Buscamos a última hora. Demetrio, trascendeu algo xa desta comparecencia? Estamos á espera de coñecer que o que deu de si esta comparecencia. Son 9 persoas as que estaban citadas esta mesma mañá. A elaboración, a depuración das imaxes das cámaras de seguridade na zona onde Samuel foi asesinado a golpes permitiu identificar a estas persoas que no seu día declararon en comisaría que non se atopaban no lugar dos feitos esa hora, ese día. Por eso esa contradicción foi o que levou a Fiscalía a chamalos hoxe para que testificaran aquí no xulgado número 8 da Coruña. E os camioneiros galegos estudan movilizacións, denuncian que están ao límite, loitan a diario contra a suba dos combustibles e a falta de subministracións. E agora néganse a aceptar que o Ministerio de Fomento lles impoña peaxes nas autovías que eran de balde. Din que para eles sería a estocada final. Teresa. Nun contexto xeralizado de subas en que non só conta a alza dos combustibles, o transporte vive un momento difícil. En Galicia o sector comeza a dar pasos para crear unha fronte común, nin de supervivencia. Eu nunca vi a un empresario que quixera parar a súa actividade. Pero cando non tens máis remedio, cando o traballar che costa máis que estar parado, tens que dicirlle aos teus socios, en este caso, non sair a traballar mentres o voso cargador non modifica a tarifa. Empresarios e sindicatos analizan a última proposta do Goberno para manter as pensións, que pasaría por subirlles as cotizacións aos traballadores un 0,6%, unha décima máis do que se falara. O Ministerio de Seguridade Social argumenta que o peto para pagar as xubilacións está baleiro e que hai que enchelo para asegurar as pensións do futuro. Tanto os empresarios, que tamén terán que pagar máis, como os propios pensionistas, rexeitan este incremento. Las cotizaciones sociales en España son un 30% más caras que en el resto de Europa. Porque significa una reducción de sueldo. Se les sube, por un lado, 15 euros, que costó muchísimo, y que parecía que fuera iba a hundir el país, y ahora resulta que se lo van a quitar subiéndole las cotizaciones. En 2 horas hai un encontro chave na sede dos socialistas galegos. Reúnese o novo comité organizador do Congreso de Decembro, designado onte dende Madrid tras destituir de xeito fulminante o que xa había, formado por afíns a Gonzalo Caballero. Esta decisión da Executiva Federal dos Socialistas Españois divide os militantes galegos. Hai malestar nos perdedores das primarias, a xente de Gonzalo Caballero, que a ven como un síntoma de falta de integración. Mentres, os afíns ao gañador, os afíns a Formoso, piden xa que Caballero marche. Pues enviamos un mail, ou enviou a comisión organizadora un mail a Valentín para decirle que puidera aportar ou sumar nesta ponencia marco. Non recibimos resposta e de repente nos atopamos con esta decisión unilateral sen falar absolutamente con ninguén, avalada evidentemente pola Executiva Federal, que destitue e purga os compañeros. Unha mensaxe a deron a ciudadanía galega fai un ano e a mensaxe a deron fai uns días os militantes do Partido Socialista de Galicia, co cal, é facilmente interpretable esa mensaxe. E imosles contar agora os detalles da herdanza da que todo o mundo fala na Coruña. Este emblemático edificio está situado na praza de Pontevedra e vale máis de 13 millóns de euros. Era dun home que hai xa 80 anos lle deixou a cidade, pero non de balde. A cambio pediu 140.000 das antigas pesetas en misas pola súa alma e que lle coidaran a súa sepultura. Ata agora o Concello non pedira a propiedade dese edificio, pero agora puxose mans a obra para facerse con el, empezando por pagar as misas. Parece fantástico. Sorprendente a idea de tanta misa, non? Ou tantos cartos para misas. Pero bueno, ben vido.
E ademais, hoxe van coñecer a Iván, un hostaleiro da Coruña que lle salvou a vida a un home que sufriu un infarto diante da súa cafetería. Viu como caía o chan e comezou a practicar as maniobras de reanimación con 2 persoas máis. Non é a primeira vez que Iván axuda a alguén en apuros. Di que non se considera un heroe, pero pode haber algo de vocacional. De feito, ten estudos de auxiliar de enfermería. La madre y la mujer vinieron a darme las gracias. Y bueno, fue un momento muy emotivo. La mujer, la madre se echó a llorar, yo casi me eché también. En o tempo este martes, Galicia está baixo a influencia do anticiclón con circulación do nordés. En xeral, tenemos un día bastante solleiro, haberá algunha nube no extremo norte, alternando co sol. As temperaturas seguen sen cambios significativos. O vento soprará frouxo en xeral, con intervalos máis intensos en zonas da costa. Este vento costeiro movía hoxe en Ferrol as bandeiras da fragata Almirante Juan de Borbón mentres regresaba a Porto. Alí agardaban familiares e amigos da tripulación que non podían evitar a emoción e a alegría. Houbo apertas, bicos e mesmo pancartas pros mariños. Este prodixio naval de fabricación galega levaba 2 meses en augas do norte de Europa con outros barcos da OTAN. Fixo patrullas de seguridade e mesmo liderou os exercicios militares.